Este Goberno respondeu afirmativamente, positivamente a todas as súas demandas de acceso á información. Por certo, non sei se vostede sabe que o seu partido foi condenado por negarlle ao noso representante no Consello de Administración da Autoridade Portuaria os datos de retribución das dietas dos membros da Autoridade Portuaria e que grazas á petición dunha veciña desta cidade no pasado mes de abril pudemos coñecer eses datos grazas a un dictame do Consello Estatal de Transparencia e Bo Goberno. Quere vostede darme leccións con esta traxectoria? E é que creo que vostedes non están en condicións de dar leccións, e menos en materia de acceso á información. Sabe onde estaba a súa compañeira, a señora Gallego, en 2013? Voullo decir. Estaba no Goberno municipal denegando unha solicitude de acceso á información en febreiro, outra en marzo, dúas en setembro e outra en outubro. Fíxese. E non sei se recorda tamén a súa compañeira Gallego que os tribunais lle deron a razón a un concelleiro do BNG cando vostedes negaron o acceso a un expediente sobre a compañía de tranvías que tiña dereito a coñecer. Vulneraron vostedes os seus dereitos. E iso, sabedes quen o dixo? Dixo o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Dixo que cometeran vostedes unha prohibición radical e desproporcionada. Teño que lembrarlle tamén que os tribunais tamén lle deron a razón a outro concelleiro do BNG, neste caso a Xosé Manuel Carril, a quen vostedes impediron o acceso ás auditorías da planta de Nostián. En fin, señores e señoras do Partido Popular, creo que non están en condicións de dar leccións sobre o que é a transparencia e o dereito de acceso á información. Grazas.